Pois as últimas actuacións, mira, tiñamos moitos teitos de uralita, porque nos anos 60 aquí os teitos eran casi todos de palla. E a xente pois empezou a cambiar a palla en vez de portella, porque xa era máis difícil, a uralita cubría moito máis, entón a cubrir todo de uralita. E agora, coas subvencións de feísmo, estamos intentando cubrir esas uralitas todas, tapar os muros que hai de bloque e deso, recubrilos tamén para que non se vexan tanto. Sí, temos a festa do ciclo do pan, facemos a malla, bueno, primeiro sementamos o centeo. Esa é unha festiña máis pequena, pero bueno, facemos a sementeira. Despois facemos a sega, e facemos a malla o 14 de agosto, que esa quizá é a festa máis grande, que nos vestímonos todos con traxes da época, percorremos as eiras todas, e despois na Eira da Carballa famos a representación da malla cos males de madeira, máis cun trator dos anos 60 e unha trilladora. Feira de artesanía, despois a paparota pola noite, claro. Eses días, claro, é un fervedoiro de xente aquí na aldea. Despois faemos a moenda tamén, pero a moenda témola que facer sempre en Semana Santa, porque é cando temos auga no río para poder moer, non a podemos facer no brao. Ya o fin de semana seguinte a moenda, que a moenda é o 14 de agosto, e o fin de semana seguinte famos a fornada no forno. Ese día cocemos o pan, máis ben o pulpeiro, e outro día de festa. Pintura ao aire libre, pois aquí danse cita varios aficionados, e outro pintor xa así con algo máis de sona, ponse por aí, cada un escolle un recuncho da aldea, damos un lienzo blanco e aí pintan. Despois por a tarde exponse aquí as pinturas e quedan aí no local social hasta o mes de xaneiro ou por aí. Moitos véndenos, outros están aí expostos e nada, e sí. É un modelo a seguir, ten que che gustar moito o rural, que che guste isto para seguir, porque senón cánsaste, porque é moito esforzo, moito traballo, encontraste con moitas trabas, con moitas cousas que non é fácil, pero bueno, se che gusta eso, consigues as cousas.